Es la Asociación de Vecinos de Achabasqueira la que se encarga cada año de organizar su Semana Cultural. Nos entendemos que esta maneira de facer cidade é tremendamente importante para Ourense, porque conleva moitas cousas, conleva que os nosos cidadáns se acheguen a nosa riqueza termal, conleva tamén que se faga unha promoción, porque hai xente que venda fora este día termal, que se faga unha promoción do noso termalismo máis alá do noso ámbito municipal. 7 días de actividades que se concentran la mayoría en la jornada del domingo 18, que como no podía ser de otro modo, comenzará con la ya tradicional andaina termal. Vamos a celebrar o octavo día termal con dos actos más importantes, que é a andaina termal, que empezará desde a mañá. Luego tenemos una conferencia de saúde e deporte, una exhibición de danza do ventre, una comida popular, un baile e festa para todos os socios que se achegan ao día termal, e un sorteo de termal e unha actuación de María do Ceo, tamén en colaboración coa Concellería de Participación Cidadá.